¡Nada a recorte das pensións! ¡Nada a privatización da educación e da sanidade! ¡Nada a justiza clasista discriminadora! ¡Nada a desafiuzamentos! Outra saída á crise é posíbel. Ese foi o lema escollido pola recentemente creada Alianza Social Galega, que aglutina máis de 60 colectivos sociais e organizacións populares galegas para realizaren as movilizacións deste xoves en todo o país, a iniciativa dos tres sindicatos maioritarios. Nas distintas concentracións expresouse, de forma unánime, a oposición ás políticas do goberno do PP, nomeadamente a decisión do Executivo de non revalorizar as pensións, os recortes na sanidade e no ensino públicos, a contrarreforma ideolóxica que representa a nova lei de educación e a lei de taxas xudiciais, entre outras. As medidas que están a adoptar por parte do Partido Popular non están servindo para sair da crise económica, pero vexe tamén que algunhas delas están claramente orientadas a modificar o modelo social, a ir hacia ese modelo social cada vez máis represivo, que atenta cara ás liberdades públicas e os dereitos sociais, e que son a excusa perfecta por parte da dereita para, aproveitando a crise económica, para impoñer esas medidas e orientar ese modelo que tradicionalmente defendeu a dereita española, non? Alén diso, exixiron reformar a normativa hipotecaria para por fin o drama dos desafiuzamentos e lograr a dación en pagamento, así como apoios afectados polas preferentes. Ante isto, parecenos que hai que cada vez camiñar máis a movilizacións sociais amplias, onde máis autores sociales se sumen a estas políticas de contestación, e a través desta vía de aumentar a presión social e de ir acumulando forzas, entendemos que é a única maneira de conseguir que o Partido Popular pare estas medidas tan antisociais e que pare a construción de un modelo social tan inxusto, tan elitista, tan represivo e tan antidemocrático. Non? A espera da seguinte movilización da Alianza, as razóns para o paso da indignación á protesta organizada van en aumento. O fin da masiva resposta da clase traballadora ás continuas agresións do capital monopolístico, representado na Galiza polo Partido Popular, dependerá a posibilidade de conquerirmos un sistema ao servizo da maioría social ou continuarmos no actual baixo espolio duns poucos privilexiados.